6:01 da tarde, estamos en directo na Hora Galega e o que estades vendo é unha tremenda lea que tivo lugar en Boiro. Estades vendo como se dan bouradas con paus de ferro, puñadas, a patada limpa, Moito ollo porque estamos falando de dous mozos que se estaban enfrontando contra alo menos 10 persoas. Son feirantes que mañá xusto comezan as festas de Boiro e estaban colocando as atraccións. Son imaxes en primicia que estades vendo no Hora Galega. Pasaron a pasada noite e nós hoxe imos a falar en directo coa veciña que tentou mediar nesta lea que deixou a 2 persoas no PAC de Boiro. Porque estaba vendo o que estaba acontecendo 1:15 da madrugada e contanos, e vai nolo contar agora mesmo, que non puido aguantar na casa, que estaba vendo como lle estaban dando a 2 rapaces e tentou como puido axudarlles. Hola María, que tal? Moi boas tardes. Hola, moi buenas tardes. Pois contanos ti, porque mellor que a ti non sabe ninguén que o que pasou. No, a verdad que non, mira, foi así, bueno, eu vivo enfrente, entonces, pois eu sentía ruido, pero bueno, como están montando e tal, aproveitan tamén de noite, e entonces empezaron a gritos, entonces eu salín ao balcón, estaban pijamos e chancletas, iba para a cama, e entonces en ese momento vin que andaban detrás de 2 chavales, un era máis noviño que o outro, e entonces era unha tropa deles que querían que iban a por ellos para matalos e tal, entonces pois eu baixei, non pensei moito e dixo nada, hai que baixar e tal, entonces pois baixei e puseme ali, puseme no medio do chavalito que tiña a camiseta blanca que era o máis noviño, o outro era máis maior e tal, entonces pois en ese momento baixou unha furgoneta tamén con máis xente, entonces pois viñeron todos a por el, colleron varas grandes que tiñan na atracción e un señor cunha escoba, o escobazo levei no eu e despois a cabara daban yo ao chico, entonces eu puñía mediante, pero claro, tampouco son, a ver, non son unha mullerona, entonces eu fixen o que pude, a mí non me pegaron máis, dixeron que me apartara, dixenlle que non me apartaba, que era un crío que estaban facendo, o que estades cometendo é que o ides a matar, porque tiña a boca desfeita, a nariz, o outro sangraba pola cabeza, entonces pois eu dixenlle ao chico outro máis maior de cobaite, porque che matan. E este, polo menos, a ver, intento defenderlo, porque a mí dixeronme, apártese, dixo que a vai levar, dixo, eu non me aparto, porque non sou capaz de deixar ao chaval así e tal, entonces moita xente que estaba por ali chamou a policía, chamaron a ambulancia, tardaron bastante en vir, entonces todo ese tempo, pois, uns correndo para un lado, outros correndo para o outro, querían dar, deronlle, de feito, deronlle, porque claro, eu, por moito que me pusera diante del, dabanlle nas pernas e tal, entón o chaval saleu correndo desesperado porque serían 18 personas entre mulleres e homes, entón pois o pobre despois que eu cruzou a carretera, eu fun detrás del e queou ao suelo con mareo, que fora, entón eu puseme encima del como pude, claro, e ainda así que lle daban nas pernas cas varas, eu puseme outra María, vez, dime, perdón. Que se entendemos ben, mentres ti estabas protexendo, había quen lle seguía pegando contigo ali. Sí, claro, eran moitos, entón eu non podía, claro, a ver, eu non son un corpo, son tanto como era o chaval era delgadiño, eu tamén, eu fixen o que pude, entón acercouse unha señora e díxome, sal de aí, dixo eu, non salo porque matades. Claro, María, pero vamos a ver, de verdade, temos que honrar hoxe aquí a túa valentía, porque non calquera persoa baixa da casa tras ver unha lea desas características como a que estamos vendo nestas imaxes e se pon a mediar. Pero estás falando de máis xente, é dicir, a xente que había ao redor, ninguén se meteu a mediar, só estabas ti tentando protexer esos mozos. No, solamente decían sinvergüenza, non sei que, uns marcharon co coche, outros marcharon, dixeron a min, xa chamamos á policía local, non te preocupes, pero non, quedei eu sola, sinceramente quedei eu sola. Despois, uns poucos marcharon detrás do outro, eu dixen, eu quedo con el, dixo, el hasta que veña a policía ou que sea, eu non deixo, deixei, despois arribei-me a el pusose de pé un pouquiño, entón, despois, a xente e os da furgoneta marcharon, porque claro, ao dicirlle que viña a policía local, eles colleron carretera. E despois a señora díxome, levántate, que, o sea, que querían seguir pegando, e dixo eu, non me levanto. Pero María, é que se non chegas
Se non chegas a estar ti ali, o sea, eu entendo o medo dos demais, o medo libre, e se non queren meterse, eu entendo perfectamente. Pero tamén entendo, comparto e admiro o que dicía Rocío, a túa valentía, porque polo que nos estás contando e polas imaxes que estamos vendo, se non estás ti ali, Maya Agnela te vais a ver ti onde. No, é que, sí, claro, máis que eran ferros enormes, e dixo, madre mía, dame con un e mátanme. Pero non pensei porque me daba moita pena, sabes? Dame moitísima pena, e non pensei, collín as chaves e marchei en chancletas, que perdín 2 ou 3 veces polo camiño. Ai, meu Deus. Que sona? Nos estamos te escoitando perfectamente, María. Vale, porque sonaba algo. Entonces, pois eu non marchei hasta que o chico se levantou, entonces despois veo a policía local. El iba andando pouco a pouco, pero a moverse para un lado e para outro, que non quería saber. Non che van a preguntar nada, tenche que curar esas feridas, non podes ir así e tal. Entonces, sí, a señora seguía me insistindo, e dixo, bueno, pois mañana volvemos con cuchillos. Eu, a verdad que eu estilo Curro Jiménez, vou e digo yo toda a serie, bueno, pois mañán baixo tamén eu. Dixo yo, porque non ides a andar a mallar a 2 críos, o sea, era un crío. Hasta me acordo que me dixeño, de onde eres? E dixome, el venezolano. Dixo, vai por Dios, ainda por encima. Meu Deus, María, pero sabes a que veo esa pelexa? Porque claro, vemos que... Non preguntei, non che podo dicir, a ver, eran dous contra 18, por moito mal que lle fixeran, os outros non tiñan unha ferida, sabes? As feridas que tiñan eran eses 2 cristos. Estaban, a verdade, o outro foi que a cabeza aberta, e este iba escupindo sangre, a nariz, chorreando, era un crío, o sea, non tiña nin barra, entonces a mí dame pena, ya veo que non quero para mí, non quero para nadie. A verdade que non pensei, pero non me importa, o sea, María, hoxe, ao longo de todo o día, a cousa estivo tranquila, baixaches, ti tes unha perspectiva perfecta, porque vives xusto en fronte, a tranquilidade e a calma é absoluta en Boiro agora mesmo. Sí, diz que a Guardia Civil está levando a cabo as pesquisas, non sei se é verdade, se non hai denuncia ninguna, pero bueno, a verdade que non estou apesarada de baixar, que levei uns cobazos, sí, e doeume de carajo, eso que era un señor maior. Eso, e dixeronme que mas acórdome do que me dixera a señora, e dixera, es que son malos, mira, malos creo que en este momento somos todos, porque aquí hai pavazos para un lado, mas para outro, non. Son 2 críos, e dixo, pero tú non sabes lo que sea. Non lo sé, pero es que son 2 críos, a ver. No, claro, podemos falar incluso mellor de menores de idade, non? Por lo que dices que son 2 críos. O que eu intentei proteger, sí, por lo menos era menor de edad, ou a mí pareceu-mo, era un mengurriñas, a ver, dalle cun pau así e só matas, e o outro deronlle, o outro dixo, porque depois estaba todo o mundo escondido por un lado, por o outro, grabando en vídeo, entonces, pois, dice que saleu pitando, pero que sí, que lle colleron na cabeza. María, pois estaremos moi pendentes de todo o que acontece estes días nas festas de Boiro, que desde logo non tiveron un bo comezo polo que estamos vendo e polo que nos estás contando, pero tamén é certo. Primeiro, moitas grazas polo que fixeches, no nome, creo que... Dende logo, María, máis xente como a ti, muller. Moi pendentes, oxalá que non volva a pasar nada esta noite e que todo acabe ben. Home, eles foron a urgencias, os 2 chicos foron a urgencias, que xa había transferidos, o terceiro non vin. Eles sabemos que están xa ben cuidados e que a Garda Civil e a Policía están investigando, sobre todo traballando para que as festas sexan o que teñen que ser, un espazo de lecer no que esta xente nin estas actitudes teñan ningunha cabida. Ai, non, horrible. Ben, igualmente. Un bico grande. Picazo, María, grazas por estar hoxe connosco na Hora Galega Muller.